O Racing Vilalbés chegou a Seiroas coa vitola de invicto e imbatido fora da casa e en Carballo demostrou por qué. Nas dúas primeiras chegadas con perigo, 2 goles visitantes. O primeiro, tras unha falta que saca Pablo Viveiro e que se encarga de prolongar o fondo da rede Félix. Este gol poñíalle con só 2 minutos de partido as cousas complicadas aos pupilos de Varela Bardanca. Mais aínda cando 8 minutos despois Dani culmina con acerto a segunda xogada con perigo do conxunto visitante. Nesta contra participan tamén Omar e Félix para que o dianteiro incline máis a balanza a prol do equipo da Terra Chá. Aos 28 minutos o Bergantiño recuperou algo de oxíxeno cando Deus se aproveita dunha saída en falso de José Ángel. A xogada partiu dunha falta sacada por Manu e o dianteiro coruñés de Tixeira reduce distancias para o conxunto carballés. Foi o primeiro gol recibido polo Vilalbés fora da casa. Pouco puido facer o Bergantiños nunha segunda metade na que Manu, Deus e Álex Canedo rozaron o gol, pero sin conseguilo para a satisfacción dos xogadores visitantes que celebraron a súa quinta victoria fora.